mesma victoria do Pontevedra no campo do Lalín, que situa os granotas na cuarta praza. Comezou forte o Lalín, que a picos estivo de batir a portería de Lorenzo. Boa intervención do guardamallas. Pero pouco despois, chegaría o gol. Do Pontevedra. Testrazo de Pazón no primeiro pau logo dun córner ante o que nada pode facer Macías. Casi fai o... Pontevedra o segundo, aos 5 minutos, cun disparo dentro da área de David Pérez, que Macía desvía magistralmente. Puido empatar o Lalín na primeira metade, pero Suárez non é quen de batir o porteiro. A segunda metade comezou co segundo gol do Pontevedra. Centro dende a dereita, que ninguén rexeita, e Barreiro, tamén coa testa, pon o segundo no marcador. Pontevedra. Pouco despois, Pablo Ruiz deixaría os Pontevedra. Deixou cun xogador menos tras ver dous cartóns amarelos nun minuto. Sufría Pontevedra, algo que aproveitou o Lalín para marcar cun penalti ao final do encontro transformado por Matelo. Pero non deu tempo a máis. Ao final, 1-2 nun partido no que tamén... Cabe salientar a presenza de pancartas en contra do actual presidente de Pontevedra, Mauricio Rodríguez, logo dos rumores sobre a súa orde a Milo Abelleira de non ascender. Desde logo que non é así, además ayer bajo el presidente a hablar con nosotros y a desmentir todas estas cosas, que nos olvidáramos de estas cosas porque no eran así. Yo desde mi punto de vista yo creo que tampoco, que no creo que sea así, porque la verdad que no interesa a nadie. La Liga 1, Pontevedra 2, Cultural Areas 1, Dorneda 1, Ourense 1, Somozas 1, Negreira 3, Sanxenxo 0, Alondras 1, Betanzos 1, Vilalonga 1, Deportivo B 2, Aspontes 2, Racing Vilalbés 2, Ordes 2, Racing de Ferrol 1, Rápido de Bouzas 4, Estradense 2, e Bergantiños 0, Cerceda 2.